Esta fin de semana, o 10º torneo de Nadal Concello de Boiro de Golf reuniu a 125 xogadores. Antón Gómez, Antonio Rei, Daniel Mallo e Cleto Romero foron os gañadores nas súas respectivas categorías. Un gran éxito de participación con moitos premios e sorteos en xogo. A pasada fin de semana, o campo de Moimenta de Golf acolleu a 10ª edición do Torneo de Nadal Concello de Boiro, un evento que se consolidou como unha das citas máis destacadas do calendario deportivo local. A pesar das malas previsións meteorolóxicas, o torneo logrou reunir a 125 xogadores, demostrando a gran afección que existe polo golf na nosa comarca. Os premios non pasaron desapercibidos, xa que os participantes competiron pola oportunidade de levarse un dos agasallos máis valorados, as cestas de Nadal de distribución Eleuterio Velayo. Ademais, o evento incluía un sorteo de 5 bandexas de produtos navideños e os xogadores tamén puideron optar a un premio especial de 500 euros no primeiro burato do campo, no caso de que se lograse un hole-in-one. Nos aspectos deportivos, a competición estivo moi igualada. Na categoría Scratch, o gañador foi Antón Gómez, cun total de 42 puntos. Na primeira categoría, Antonio Rei destacou con 43 puntos, mentres que na segunda categoría, Daniel Mallo impúxose con 41 puntos. Finalmente, na terceira categoría, Cleto Romero tamén sumou 41 puntos para alzarse co primeiro posto. O torneo de Nadal Concello de Boiro seguiu a súa tradición de éxito, facendo gala dun ambiente de gran deportividade e compañeirismo. E esta fin de semana levarase a cabo o último torneo do ano coa celebración da gran final do circuito Barbanza-Arousa, unhas xornadas nas que o deporte, a expectación e as sorpresas serán as protagonistas.